son, si se oi. Hola a todas e a todos. Cando me digades. Sí? Vale, pois bon día a todas e a todos, tamén ás persoas xornalistas que estades seguindo en streaming a comparecencia. Hoxe convocamos esta rolda desde o BNG para denunciar a situación que se está a producir no Parlamento nos últimos meses, toda vez que a Xunta de Galiza xa en reiteradas ocasións está a negar o acceso do noso grupo do BNG a información relevante. Unha situación que amosa, sobre todo, a alarmante e indignante connivencia da Xunta de Galiza co grupo DomusVi, non só pola actitude que está a ter despois de coñecerse a vacinación irregular da conselleira delegada e do seu irmán saltándose absolutamente todos os protocolos, senón tamén porque leva meses impedindo o acceso a expedientes iniciados nas residencias DomusVi solicitados polo grupo parlamentario do BNG. No BNG levamos desde que comezou a legislatura intentando acceder a esta documentación para coñecer cal é a situación na que se atopan as residencias de maiores do noso país e concretamente as que están xestionadas por este grupo DomusVi que concentra, como saben, o 20% das prazas privadas de residencias no noso país. E a Xunta de Galiza está a vetar, a impedir e a denegarnos como grupo parlamentario esta información apelando á lei de transparencia e a unha suposta confidencialidade. Hai que lembrar que nos primeiros meses, case xa no primeiro ano da pandemia, o 40% das persoas falecidas con COVID-19 no noso país eran usuarias de residencias de maiores e que precisamente foron os centros do grupo DomusVi os que rexistraron contaxios masivos e un maior número de falecementos ao longo dos últimos meses. Non sabemos cantas persoas faleceron en cada un destes centros porque, entre outras cuestións, a Xunta de Galiza está a negarnos tamén os datos desagregados por residencias. Hai unha ocultación clara e unha ocultación por parte da Xunta de Galiza intencionada que furta, ademais, os dereitos das deputadas e deputados non só do BNG, senón desta Cámara, a acceder a información importante para desenvolver tamén o noso labor de control ao Goberno. Non poden estar por riba os dereitos ou os intereses das empresas e entidades privadas, non poden estar por riba os intereses das empresas e entidades privadas do dereito democrático de acceso á información e a coñecer o estado no que se atopan os servizos públicos deste país que atenden, se falamos de residencias de maiores, a máis de 21.000 persoas en Galiza. E non valen, ademais, excusas de mal pagador para intentar xustificar a ocultación dicindo que son procesos aínda abertos ou xudicializados, porque se nos está a negar o acceso aos expedientes abertos, pero tamén se nos nega o acceso aos expedientes pechados. É vergonzante, ademais, que a documentación remitida sobre as residencias de maiores á Comisión de Reactivación, que, como saben, ten un importante labor de estudo, de análise e de avaliación dos servizos públicos, entre eles as residencias de maiores, é vergonzante, insisto, que a documentación relativa ás residencias sexan 11 follas que non din nada máis alá do que xa está publicado nos medios de comunicación. Estou segura de que tedes como xornalistas máis información probablemente que o Parlamento de Galiza e unha listaxe de inspeccións realizadas pola Consellería de Política Social entre 2017 e 2020 nas que nin sequera sabemos que foi o que se atopou nesas inspeccións. Non sabemos que irregularidades se atoparon, non sabemos que incumprimentos se detectaron, nin que contía se impuxo no caso daqueles centros que foron obxecto de algún tipo de sanción. Non sabemos se eran vulneracións leves, se eran vulneracións graves, impídese coñecer e saber a este Parlamento se as empresas foron sancionadas porque a comida non era boa, se foron sancionadas porque incumprían as ratios de persoal ou se foron sancionadas porque non se estaba a dar un bon trato ás usuarias destes centros.
Diante desta situación, no BNG temos claro que a Xunta está actuando de parapeto diante das empresas privadas que xestionan prazas e centros de residencias neste país, e hai que lembrar que o 80% das prazas de residencias en Galiza son privadas, 8 de cada 10 prazas de residencias están en mans de grupos empresariais, entre eles DomusVi, que converteron coa connivencia da Xunta un dereito fundamental como é o dereito á vellez digna nun lucrativo negocio. A Xunta parapeta e protexe a conselleira delegada de DomusVi por vacinarse cando non lle tocaba e parapeta tamén a outras empresas e entidades impedindo que se coñeza o que está a acontecer nas residencias de maiores, porque non só se nos está negando acceso aos expedientes de DomusVi, senón tamén a outros, por exemplo, como os expedientes abertos na residencia Nosa Señora da Esperanza de Ourense. Lembremos que eses expedientes abertos a DomusVi foron anunciados a bombo e prato en comparecencia de prensa polo propio presidente da Xunta. Daquela parece que a confidencialidade daba igual. Desde o BNG anunciamos que imos enviar un escrito á Presidencia e á Mesa deste Parlamento para pedir amparo e que vele polos dereitos das deputadas e deputados desta Cámara e tamén que acudiremos a donde faga falta para defender os nosos dereitos como parlamentarias, pero tamén o dereito do conxunto da sociedade deste país a saber e a coñecer que situación temos os servizos públicos. E a Xunta o que lle pedimos é, primeiro, que non esconda nada, que deixe de ocultar información ao BNG e ao Parlamento e que deixe de vetar o acceso á documentación solicitada. Levamos anos vendo como as traballadoras das residencias, pero tamén as familiares de persoas usuarias, denuncian a falta de persoal, a falta de medios, sobrecarga de traballo e as repercusións que iso ten na atención que reciben as persoas usuarias nestes centros. O mesmísimo Consello de Contas, nun informe publicado en 2018, advertía de que había reiteradas irregularidades e incumprimentos en moitos centros deste país e que diante das actas levantadas polos servizos de inspección e a non corrección desas irregularidades non se abrían procedementos sancionadores. Eu leovos literalmente o que recolle o informe, refírense a incumprimentos en materia de persoal, fundamentalmente a ratio de persoal de atención directa, a non diferenciación de funcións por categorías profesionais, un uso inadecuado das instalacións, deficiencias nos protocolos de funcionamento, etc. E advirte o propio, insisto, Consello de Contas en que, a pesar de que non se correxiron esas deficiencias, non se procedeu a iniciar procedementos sancionadores contra esas entidades. Nós o que queremos saber desde o BNG é que intenta ocultar a Xunta de Galiza vetando e impedindo o acceso do noso grupo e do Parlamento de Galiza a estes expedientes. E o que urximos é a que nos garantan os dereitos como deputadas e deputados a poder acceder a esa información que é vital para coñecer o estado dos servizos públicos do noso país e, sobre todo, para empezar a camiñar e a construir un modelo de residencias diferente, transparente, democrático e, sobre todo, que garanta o dereito a unha vellez digna, que é o que nos fai falta neste país. Pola miña banda, nada máis. E se tedes algunha pregunta. Pedimos, os que recibimos resposta, pedimos, por unha banda, os expedientes que se iniciaron en DomusVi e toda a documentación que corresponda a él, e tamén a copia das inspeccións nesa residencia Nosa Señora da Esperanza no Concello de Ourense. Temos tamén outros artigos 9 solicitando outro tipo de residencias, pero aí non obtivemos resposta. Esta información entendo que ainda máis necesaria, tendo en conta como está evolucionando a pandemia, a alta mortalidade que está nesta terceira onda, xusto na última semana morreron o 12% de todos os ancianos de residencias que morreron desde marzo. Efectivamente, agora cobra máis importancia todavía coñecer esta información e ter acceso a esta documentación, pero en xeral, desde que se decretou a emerxencia sanitaria, eu quero subliñar esa cifra. Un colectivo de 21.000 persoas neste país concentrou o 40% dos falecementos durante a pandemia. Necesitamos saber por que se produciron estas situacións, pero tamén coñecer cal é o estado no que se atopan as residencias de maiores en Galiza con carácter xeral, máis alá da pandemia, porque, repito, non só o Consello de Contas, sino as traballadoras das residencias, os familiares das persoas usuarias, levan anos denunciando irregularidades, incumprimentos de ratios de persoal e unha deficiente atención que non é asumible nunha sociedade democrática.
ataque a redes do Parlamento por grupos antivacunas e tamén a valoración que fan de Benega. A ver, sí, recibimos ese spam nos nosos correos electrónicos, eu mesma no meu correo particular, en todo caso, nós desde o BNG pois, confiamos plenamente nos servizos tecnolóxicos do Parlamento en que xa están con esta cuestión, confiamos plenamente no seu traballo. Paréceme spam, sinceramente. Listo, grazas. Adiós.